E o maravilloso que é chegar un día así calquera a Eva Xus e atoparse aquí cunha morea de novidades. Hola, Eva. Hola. Mirade o que armamos en cuestión de segundos para amosarvos pois todas as novidades que acaban de chegar fai uns días pola porta. Pantuflas, zapatillas, debuxos animados da nosa infancia e outros moitos deseños que nos entusiasman e que temos que amosalos xa, Eva, porque... Sí, vale, hai que dicir, Eva está preocupada porque hoxe se lle ve pequeniña. Por que eres tan pequeniña hoxe, Eva? Non imos contar o secreto, venga. Claro, é que eu tuve que subirme por aquí a algo que non vos vou a contar para poder amosarvos o detalle todas as zapatillas e claro, a Eva me enseña un poquinho máis pequerrecha do habitual. O que importa hoxe son que volvas a tua infancia para voltar a enseñar Volvemos á infancia. as pantufas todas. Veña, Spiderman. mirade que están quedándose sen números, falta moito para Reis, Papá Noel, Nadal, pero gustaron tantos modelos que isto está desaparecendo, ou sexa que... Caperucita e o lobo. Sí. Bueno, estas son as de Plumaflex. Estas... Epiblas. Lucky Luke. Mario Kart. Ai, Estas trouxenas a propósito para parqué, vale? Porque nunca tuvera zapatilla... Ai, que son me antideslizantes. Que me decían que non... Bueno, que non pesaran e todo eso. Entonces son a propósito para parqué. estupendo. Básica Plumaflex, quen conoce Plumaflex xa sabe como van. Unha zapatilla aberta xa son anatómicas, cómodas. Está con un poquinho de cuña. De cuña viñeron máis, pero como non nos dá tempo de enseñar todo, un adianto. Pero son cómodas, que non vai o petán en plano, e Exacto. tamén para quen teña problemas de espalda está moi ben. Ratita, por chamarlle algo. Que chulas. Unha básica que xa tuve o ano pasado e volvín a repetir este ano. Vale, a do canciño para caballero. Os Simpson non poden faltar na nosa vida. Non me la dou enseñado mellor, estou subida, non me podo mover moito máis, pero bueno, vide por aquí que merece a pena, Esta é en plan novedad, porque hasta podes salir con ela, que parece un zapato, A verdade que super quentiña. Bueno, Non nos des encantadora. ideas, non nos des ideas. Minnie e Mickey. Este... Quen é? Bueno, este é... Coellos moi bonitos co seu pixama e o Exacto, seu café. perfecto. De corazoncito. Podedes nos deixar en comentarios, Sí, Oye, se son nos conexillos, equivocamos pero en non algo, sei. xa sabedes, Este teño aquí a chuleta, Luigi e Mario, que eu non sabía quen era Luigi. Moi ben, Este, nunca é pois, os tarde. gatiños, para quen lle gusten os gatiños. Bueno, sabedes que hai un poquinho de todo. Que pasa? Que ahora a numeración non as teño toda a numeración, pero aínda quedan por vir, e por agora aínda hai. Que che consulten, senón no WhatsApp, cunha captura Exacto. mesmo aquí do vídeo ou dicindo pois por personaxes. Quedache tal número deste modelo? Claro. E listo, van vir algunha cousiña máis, pero recomendamos que eses agasallos que se aproximan os vaiades facendo Que se xa. vayan adiantando. Sí, porque estamos vendo que están voando a marchas pero realmente fermosas e rápidas. Bueno, pois así nos encanta chegar a Eva Xus de visita e atoparnos con cousiñas tan interesantes como esta. Para coñecelas, probalas e todas esas cousas, tocar e todo iso, pasarse por Eva Xus. Eva, cando volva xa non che queda ningunha, xa o sei eu. Un placer, como sempre. Chao, chao. Chao.